unha obra moi importante porque ali, agora mesmo, pois é unha praia que hai marisqueo, que ademais está funcionando moi ben o marisqueo e que vai a evitar unha serie de verquidos e de problemas que había ali co saneamento. Esperemos que a obra quede ben e se eviten todas esas cuestións e quede a praia ben saneada, a praia de Prameán, que a que lle afecta esta obra. Ademais, o Concello está a realizar tamén obras de saneamento na parroquia de Serres, incluindo tamén a mellora da rede de abastecemento de auga. Pero, bueno, aquí, basicamente, en todas estas obras o que se está facendo é desviar as pluviais das fecais, porque iban todas xuntas. Eso ocasionaba bastante trastorno nos sistemas de bombeo, porque iba unha carga de agua moi importante. O Executivo confía en que estas actuacións e outras que están en vías de realizarse veñan a mellorar a actual situación da praia da Virxe do Camiño, para que deixe de ter a cualificación de non apta para o baño. Esperemos que todas estas obras que se están facendo e algunhas máis que temos previsto facer, que afectan sobre todo a conca do río Valdexería, a conca dos regatos que baixan pola parroquia de Serres, o Queimado, que vai ao Pozo do Furón, que sirvan para que a praia da Virxe do Camiño pois, mellore a súa situación ambiental e deixe de ter pois, a calificación de non apta para o baño, que é a que ten agora mesmo. A alcaldesa referiuse tamén a que aínda queda moito por facer para poder acadar o saneamento integral do municipio. Segundo ela, trataríase de pequenos núcleos illados para os que están a estudar proxectos autónomos de depuración. Pequenas depuradoras, digamos, mini depuradoras, ou en lugares onde levar o saneamento é prácticamente inviable pola distancia, pois como a Torea, por exemplo. Presentamos un proxecto para unha subvención da Xunta para poder facer ali unha pequena estación depuradora, bueno, por decantados, estes sistemas máis modernos, para poder atender a ese núcleo de vivendas, posto que levar ali a rede de saneamento é carísimo e, ademais, bueno, non tería moita lógica porque é unha distancia grande dos distintos da rede principal, que é a que vai pola estrada.